penso que vostede non ten argumento ninguno respecto deste tema, porque, como dixen, que podo acreditar, en primeiro lugar, a Consellería de Economía e Industria ten aberto un expediente sancionador a Unión Eléctrica Ferosa. En segundo lugar, Xestur Coruña está á espera do que faga a Consellería de Economía e Industria para actuar en consecuencia. Non ten aboado ninguna cantidad, ni pensa aboar ninguna cantidad na mentres non teñamos o visto e prace a resolución do expediente sancionador aberto. Non somente en Percoa, sino en Orás e na Xunta, señora Martínez. Eso é o que reflicte os datos oficiais de Xestur Coruña. Tiñamos e temos asignado 3 convenios e os 3 están paralizados á espera da resolución do expediente de Economía e Industria. A única preocupación de Xestur Coruña é que teñamos enerxía eléctrica nos nosos parques empresariais, o prezo máis barato e, por suposto, respetando a legalidade vigente sin facer demagoxia como fai vostede. Moitas gracias.